o gran prólogo e estudio preliminar da primeira edición completa na editorial Aguilar das obras de Rosalía de Castro. Conto por súa historia, porque non deixa de ter certa gracia. Estaba o teatro principal de Santiago ateigado e era un mitin anarquista. Até a Cazola. No escenario hai unha mesa sinxelísima, esquemática, de pau, de 4 patas, e arriba un xerro de auga e un vaso grande. E xalo primeiro alá, e colle o xerro, bota no vaso, que era unha especie de calorino, como chaman as Rías Baixas, esses grandes, e bebe un roliño pequeno, pousa o vaso, e empeza a falar. Era moi premioso, decía 3 palabras e xa se tascaba. Volvía a beber un pouco. E entón a cousa fíxose tan penosa que da Cazola sae unha voz que dice: "Pero bebe dunha vez!" E sabedes o que contesta ese home? "Non podo, que auga ardente."